O pasado xuño, o Concello de Barro adxudicaba a construción da piscina por 293.000 euros. Tras meses parada, o 2 de abril deste ano preséntase a pleno un proxecto modificado co obxectivo de aproveitar a baixa que se producirá na licitación anterior. Segundo o líder dos populares en Barro, este pleno escondía un compromiso oculto do Concello de aportar 56.000 euros máis. Nese mismo pleno, hai como un jazapo escondido, hai un compromiso do Concello de financiar sin partida consignada a tal efecto, co cual habría que facer unha modificación, un expediente de modificación de crédito de 56.000 euros, co cual estamos falando dunha nova adxudicación tapada, dun proxecto, en principio, reformado, o que non é máis como a modificación da obra, cuya lei non permite máis que alá que o 18%, e aquí o estamos pasando, porque non só se invirte a baixa, senón que o Concello se compromete a aportar 56.000 euros máis. Ademais desta reclamación, Landín denuncia que hai outra partida na que o Concello aportará preto de 70.000 euros por partidas e certificacións duplicadas. Pois fixemos un seguimento con un técnico superior que nos fai unha valoración donde, por unidades de obra duplicadas ou por certificacións abultadas, hai outra creba económica para o Concello de Barro en preto de 70.000 euros. 30 e tantos por un lado e 30 e tantos por outro. O candidato do PP á alcaldía lamenta que estes feitos saian á luz durante a campaña electoral. É o que trasladamos á opinión pública, trasladámoslo estes días. Eu son o primeiro en lamentar que isto coincida cas eleccións, pero, bueno, os feitos son cando acontecen. Chove cando chove, vai sol cando vai sol. Aquí, pois, o último pleno que embarra todo isto é do día 2 de abril. Por tanto, non podíamos denunciar estes feitos nin fai 6 meses, nin consideramos oportuno facelo dentro dunha. Os populares denunciaron estes feitos ante a Fiscalía e comunicáronllos á Deputación por ser a que aportou a maior parte da financiación. Ao longo desta semana informarán as empresas que participaron no concurso por si ben alterado o dereito á libre competencia.